A Concellería de Cultura decidiu deseñar este ano, debido á actual situación derivada da pandemia, unha actividade especial para o 5 de xaneiro, xornada previa ao Día de Reis. A suspensión da tradicional cabalgata para así evitar as aglomeracións fixo que o Departamento de Cultura tivera que buscar outras alternativas. Este ano será a través do bus real, que percorrerá todas as parroquias do municipio, para que deste xeito ningún neno quede sen poder ver as súas maxestades de Oriente e entregarlle persoalmente as súas peticións. Iso sí, durante a visita será obrigatorio o uso de máscara, a desinfección das mans e o mantemento da distancia de seguridade. Este ano, como todos os nenos e as nenas saben, por mor do coronavirus non podemos facer aglomeracións de xente e temos que tratar de cumprir as normas que nos obrigan. Pero non por eso os Reis Magos van a deixar de ter atención cos nosos nenos. Para o desenvolvemento da actividade, o Concello conta coa colaboración da veciñanza de Lampón e tamén da empresa Autos Outeiral.